Xa te estás dando vida. O primeiro día. Bueno, pois como estamos todos, boas tardes, a señora González tamén, verdad? Non vai, non pode vir. Vale, pois nada. Iniciamos entonces a sesión do pleno ordinario correspondente ao mes de febreiro do 2020. Quería, antes de iniciar esta sesión, pois, bueno, dar as gracias públicamente pois aos participantes, ao público, aos membros do CES, de Protección Civil, da Policía Local, do Departamento de Cultura do Concello e a todos os traballadores que participaron no Entroido. Foi unha cuestión de logística complicada porque desfilaron máis de 500 persoas, pero, bueno, todo transcurriu con normalidade e quería, pois, agradecerlle as súas actuacións. Actúa como secretario accidental o señor Mallo por enfermedade titular e xustifica a súa ausencia de interventor, posto que non hai ningún asunto económico na orden do día. Iniciamos, entonces, a parte dispositiva coa aprobación das actas da sesión ordinaria do 28 do 11 e das extraordinarias de 18 do 12 e 28 do 12 de 2019. Vamos a votar unha por unha, vale? Algúnha cuestión sobre a acta do 28 do 11, señora Maneiro? Nada. Sí, solo unha cousa pequena. Está mal a hora de remate ao final da acta porque aparece que rematou ás 29 horas e 29 minutos. Eu non sei exactamente a que hora rematou, pero ás 29 horas non. Entón, nada, simplemente eso, que se corrixa. Moi ben. Señora Lago? Non. Moi ben. Votamos entonces a acta do 28 do 11. Votos a favor? Abstencións? Pasamos entonces a votar a acta da sesión extraordinaria do 18 do 12 do 2019. Algúnha cuestión que comentar sobre a acta? Señora Lago? Non. Pasamos a votar a acta do 18 do 12. Votos a favor? Abstención do señor Quintela. E pasamos entonces a acta do 28 do 12 do 2019. Algúnha cuestión sobre a acta? Nada. Pois pasamos a votar a acta. Votos a favor? Pois aprobada a acta. Temos como segundo punto da orde do día a moción do PSDG-PSOE para garantir a igualdade de trato entre as parellas de feito e as casadas no acceso á pensión de viudez. Señora Maneiro. Leo. Sí. Moción que presentou o Grupo Municipal Socialista do Concello de Muros para garantir a igualdade de trato entre as parellas de feito e as casadas no acceso á pensión de viudez. De acordo co previsto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Muros desexa someter a consideración do Pleno a seguinte moción. As persoas rexistradas oficialmente como unión de feito que sobreviven á súa parella experimentan no noso país unha discriminación no acceso á percepción da pensión de viuvez respecto aos que elixen o matrimonio como modo de convivencia. Ao membro superstite na parella de feito exíxenselle requisitos para a percepción da pensión que non son contemplados nos supostos en que a parella se formaliza de conformidade coas normas que regulan o matrimonio. Esta diferenza de trato non ten causa obxectiva que actualmente a xustifique. De acordo coa Lei Xeral da Seguridade Social, modificada no ano 2007, o membro superstite da parella de feito deberá acreditar para percibir a pensión que os seus ingresos durante o ano natural anterior non alcanzaron o 50% da suma dos propios e dos do falecido habidos no mesmo período, ou o 25% no caso de inexistencia de fillos comúns con dereito a pensión de orfandade. Esta regulación supón unha dobre discriminación. Dunha parte, exíxese que o membro defunto da parella ganase €1 máis que o sobrevivinte para poder percibir a pensión, requisito que en algún caso se exixe ao cónxuxe que sobrevive no matrimonio. Doutra parte, establécese uns requisitos diferentes no caso de que non existan fillos comúns con dereito á orfandade.
No caso de que non cumpran estes requisitos, só recoñeceránse dereito á pensión de viuvez cando os ingresos de sobreviventes resulten inferiores a 1,5 veces o importe do salario mínimo interprofesional. Con isto, a norma trataba de garantir a pensión nos supostos de necesidade económica, pero a finalidade da pensión non é garantir un mínimo vital, senón para remediar o dano que produce a familia a diminución de ingresos na familia por mor da morte do cónxuxe. A modificación de 2007, Lei 40/2007 de medidas en materia de seguridade social, establecía por primeira vez no ámbito normativo no xurisprudencial conseguíronse algúns recoñecementos con anterioridade a posibilidade de cobrar a pensión de viuvez nos supostos de parellas de feito. Iso supuxo un importante avance en orde á consecución dos dereitos das parellas de feito, que ía parello o recoñecemento desta realidade en ámbitos tan dispares como tributario ou penal. Pero a lei trataba de que se acreditase, ademais da convivencia efectiva, a dependencia económica do convivente sobrevivinte nas porcentaxes mencionadas en función da existencia ou non de fillos comuns con dereito á pensión de orfandade. Ademais, a lei tampouco valaba que a situación económica no momento do falecemento poida manterse como estable no tempo ou que a situación sexa puramente circunstancial, como pode ser o caso de contratos de traballo temporais, que se exixa unha certa dependencia económica dun dos membros da parella de feito para optar a unha pensión de viuvez é discriminatorio. Que só se teña en conta os ingresos do convivente que sobrevive nun momento determinado, o ano anterior ao falecemento, é inxusto. A realidade social que trataba de regular a norma cambiou sustancialmente, por iso a norma debe cambiar. Os fillos nados fose do matrimonio son 46,8% segundo as últimas cifras recollidas en 2017, cando nos anos 90 estes non chegaban ao 10%. Estas cifras son manifestacións de ruptura do modelo tradicional familiar exixindo unha realidade como son as unións de feito que debe ser considerado e regulado. Ademais, desde entón, recoñeceuse o acceso ao matrimonio a persoas do mesmo sexo e lográronse importantes, aínda que claramente insuficientes, avances en materia de igualdade. De acordo cos datos do Instituto Nacional de Estadística no ano 2018, había en España rexistradas 1.625.800 parellas de feito fronte a 9.655.100 parellas casadas. Iso supón que un 14,41% da población opta por inscribirse nun rexistro oficial de parellas de feito, fronte ao 85,59% que optan polo matrimonio. Non existe razón para discriminar a estas parellas. Neste punto, non pode evitarse contemplar outro dato. No noso país, o número de viúvas é moi superior ao de viúvos. Iso supón que, na práctica, a medida é unha norma que, unha vez máis, atenta contra a igualdade da muller no noso ordenamento xurídico. Por todo o exposto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Muros somete a votación a seguinte moción para ser aprobada. Primeiro, instar ao Goberno de España a promover a modificación da Lei Xeral de Seguridade Social e demais normas que resulten necesarias para garantir aos membros das parellas de feito o acceso a todas as prestacións ou pensións vinculadas a situacións de viuvez, nas mesmas condicións que aos cónxuxes nos matrimonios civís. Segundo, exixir a retroactividade destas modificacións para as familias afectadas por esta discriminación desde a entrada en vigor da Lei 40/2007 ou 1 de xaneiro de 2008. Bueno, quere comentar algo máis? Non, pois intervención, señora Alfonso. Bueno, nos pola nosa banda dicir que todo aquilo que se xa prol da igualdade das persoas, de todos os colectivos, nos parece ben e estamos a favor, co cal nos parece ben a moción, imola votar a favor e agardamos que o feito de que Madrid agora goberne o Partido Socialista, que é quen presenta a moción, pois esa unha axuda para que estas mocións tipo que supoño estades presentando en todos os concellos que vayan adiante e que teñan o seu efecto. Moitas gracias, señora Lana. Bueno, nos primeiro, antes de nada, manifestar que estamos totalmente de acordo ca exposición de motivos da moción que se presenta. Non debe de haber ningún tipo de trato discriminatorio, pero si temos un problema na forma do acordo que se presenta. Resultanos bastante ambiguo, xa que non se especifica claramente as normas que se pide cambiar, cando dicimos e demais normas que resulten necesarias, creemos que aí falta concreción. Ademais,
as normas que regulan as parexas de feito teñen bastante componente dependendo das autonomías, e nos por responsabilidade, porque creemos que é bastante ambiguo o acordo que se presenta, ímonos a abster. Estamos totalmente de acordo, repito, ca exposición de motivos, e si queren seguir traballando nesta vía, van ter o noso total apoio, pero sí que temos que pedir concreción co acordo que se pide. Moi ben, pois nos, na modificación que se fixo, como ben citou vostede, na Lei de Seguridade Social, pois no que se refire á pensión de viudez, estableceuse, pois efectivamente, un trato diferenciado, diferente, pois entre as parellas de feito e as unidas por vínculo matrimonial, pois naquel momento, o legislador, que tamén era do Partido Socialista, pois optou por darlle distinto tratamento, distintos dereitos aos cónxuxes que as parellas de feito, e hoxe, pois a verdade é que esa distinción pois non ten moito sentido. A norma que regula os dereitos de prestacións por viudez ou é a Lei da Seguridade Social, e, as normas que resulten necesarias serán, supoño que algún tipo de regulamento ou algún tipo de orden que se concreta esta normativa rixida pola lei. Nós imos votar a favor sin ningún problema. Segunda intervención. Nada. Nos nada que engadir. Moi ben, pois pasamos a votar a proposta. Votos a favor. Abstencións. Moi ben, pois queda aprobada a proposta por maioría. O punto terceiro, é unha moción que presentou o noso grupo a prol da igualdade de xénero e o empoderamento de mulleres e nenos. Paso, entonces, a ler eu a moción. Ben, tamén co informe favorable por unanimidade da Comisión. A Axenda 2030 para o Desenvolvemento Sustentable impulsa o compromiso da comunidade internacional a través do Obxectivo 5 para o logro da igualdade de xénero e empoderamento de todas as mulleres e nenas. A igualdade entre os xéneros non é só un dereito humano fundamental, senón a base necesaria para conseguir un mundo pacífico, próspero e sustentable. A nosa sociedade segue tendo que facer fronte a retos fundamentais para acadar a igualdade real e efectiva. No noso país, a pesar da igualdade recoñecida na Constitución e no noso ordenamento xurídico e dos significativos progresos feitos nos últimos anos, a desigualdade entre mulleres e homes persiste. Dúas das metas que se recollen no Obxectivo 5 da Axenda 2030 son a política e leis para a igualdade e o empoderamento, aprobar e fortalecer políticas acertadas e leis aplicables para promover a igualdade de xénero e o empoderamento de todas as mulleres e as nenas a todos os niveis, e o uso da tecnoloxía e acceso a tecnoloxías da información e a comunicación, mellorar o uso da tecnoloxía instrumental, en particular a tecnoloxía da información e as comunicacións para promover o empoderamento da muller. Algúns dos datos a nivel estatal son que o 58% do paro rexistrado en España corresponde ás mulleres. A diferenza salarial media entre homens e mulleres en España é de 5.941 euros. En España, o 75% das persoas con traballo a tempo parcial son mulleres. As mulleres en España destinan máis do dobre do tempo que os homes a tarefas vinculadas co fogar e a familia. Tan só un 28% das mulleres españolas realizan unha carreira tecnolóxica e un 7% en enxeñerías. Polo exposto, propoñemos á Corporación do Concello de Muros a adopción do seguinte acordo. Instar ao Goberno do Estado a aprobar o novo Plan Estratégico de Igualdade de Oportunidades 2019-2022, que serán tamén un instrumento para dar cumprimento á Axenda 2030 para o Desenvolvemento Sustentable, promover un plan contra a brecha salarial en España e impulsar a efectividade do principio de igualdade de remuneración por razón de sexo, impulsar un pacto nacional para a conciliación laboral e a racionalización de horarios para favorecer a conciliación da vida laboral, persoal e familiar, desenvolver unha estrategia nacional para impulsar as vocacións STEM, que son as referidas a ciencia, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas entre as alumnas, que inclúan, entre outros aspectos, o impulso ás materias STEM na educación e programas de formación de profesorado para a mellora na aprendizaxe das materias STEM.
A posta en marcha de iniciativas para a formación de mulleres en habilidades STEM na contorna rural, mellorando a súa formación no ámbito digital, acceso ás novas tecnoloxías e uso das redes sociais. Instar ao Goberno da Xunta de Galicia, dentro das competencias da Comunidade Autónoma, a levar a cabo as accións necesarias para conseguir como obxectivo fundamental a igualdade retributiva das mulleres en todos os ámbitos, tecnolóxico, cultural, deportivo, etc. Elaborar un programa para o fomento das vocacións STEM, ciencia, tecnoloxía, como dixen antes, enxeñería e matemáticas entre as nenas e mozas, para pechar a fenda de xénero nestes estudos e incrementar a presencia da muller nos ámbitos científicos e tecnolóxico de Galicia, fomentar e incrementar os programas de alfabetización digital das mulleres maiores, especialmente aquelas que vivan no medio rural, co obxecto de mellorar o manexo e as súas habilidades no uso das novas tecnoloxías. Instar ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia a levar a cabo medidas que recoñezan os traballos das mulleres en relación cos cuidados en prexuízo do recoñecemento dun salario e recuperar a cotización na Seguridade Social. E que o Concello leve a cabo accións para poñer en valor e dar a coñecer as mulleres referentes galegas que son líderes nos seus respectivos sectores para que rapazas e rapaces teñan referentes femeninos como, por exemplo, na ciencia e na tecnoloxía. Como comentamos xa na comisión, na que esta moción inclúe algunha aportación que fixo a portavoz do Grupo Socialista, pois a pesar dos últimos anos, os avances innegables pero insuficientes, pois temos que entre administración e sociedade seguir traballando para cadar unha igualdade real e efectiva. Outros anos presentamos propostas para traballar en outros ámbitos, o educativo, por exemplo, e este ano queremos incidir na igualdade salarial para que non exista discriminación salarial por razón de sexo e para incentivar a participación da muller nas áreas de ciencia, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas, nas que existe unha fenda de xénero e nas que hai que desterrar estereotipos basados no xénero a través, entre outras medidas, da discriminación positiva. Queríamos aproveitar tamén para darvos conta da programación que dedicamos ao Día Internacional da Muller, que se celebra o próximo 8 de marzo. Temos aquí o cartel do 2 ao 20 de marzo no Cachón, hai unha exposición sobre María Josefa Gonenburger, unha veciña de A Coruña que destacou en campos como as matemáticas. Os días 2, 4, 9 e 31 hai obradoiros sobre a igualdade nos centros educativos. O día 6, un contacontos. O día 7, unha xornada dedicada ao impulso feminino no deporte, que en colaboración co Clube de Remo de Muros e o CIM. E o día 8, que é un domingo, temos unha visita guiada polo casco destacando o papel das mulleres no desenvolvemento da vida diaria nunha vila mariñeira, a que vos convido a todos a asistir. E o día 14 temos tamén teatro. Intervención, señora Neiro. Pola nosa parte estamos de acordo ca moción e imos votar a favor. Señor Alfonso. A engadega na comisión informativa era do BNG, non do Partido Socialista. E nada, na línea da moción anterior, tamén promove a igualdade, neste caso, entre mulleres e homes. Polo tanto, nós tamén estamos a favor desta moción, incluída a engadega do BNG que fixo na comisión informativa, así que non moito máis que engadir. Sí que nos chama a atención que gobernando o Partido Popular o trae como moción en vez de como proposta do grupo de goberno, pero é igual, en calquera caso nos imos a votar a favor desta moción. Moitas gracias, señora Lago. Primeiro, como xa dixen na comisión informativa, o principal motivo para poñer o último punto que ten que ver cos coidados é porque precisamente as asociacións vinculadas ao 8M este ano queren poñer en valor os traballos dos coidados e todo o que lo conleva e toda a carga que supón para a muller. Nós estamos totalmente a favor da promoción das mulleres nas profesións STEM. De feito, as dúas voceiras que temos aquí no bloque, as dúas concelleiras, somos dúas STEM. Acabámonos de enterar de que somos STEM, sempre pensamos que era outra cousa, pero no pleno tamén podemos presumir de ter a máis xente, a máis mulleres que se dedican a este campo. Temos a portavoz de Compromiso por Galicia que tamén se adicou a esta vía. Pero non deixa de sorprendernos que, sendo esta unha moción que presenta o grupo de goberno,
que xa gobernaba o 11 de febreiro, cando foi o Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia, non fixesen ningún acto, porque anda que non hai mulleres as que poñer en valor. Podemos partir de Marie Curie, de Margarita Salas, se nos imos ao campo nacional, de Katherine Johnson, Dorothy Vaughan ou Mary Jackson, que aparte de ser mulleres matemáticas, que no seu día fixeron unha achega indispensable no cálculo da traxectoria do proxecto Mercury e do voo do Apolo 11, venceron a parte da barreira do xénero, a barreira de ser tres mulleres fortemente racializadas. Temos 50.000 referentes máis, como Rosalind Franklin, a quen no seu día se lle roubou directamente o premio Nobel e non se chega a poñer en valor. Botamos en falta que se fixese ese día unha achega como correspondía dendo o Concello, sobre todo se nos chegan agora para estas datas con esta moción na que precisamente no punto din que o Concello levará accións para poñer en valor as figuras das mulleres, sobre todo neste campo. Botamos en falta, polo demais sí que estamos de acordo ca moción e sí que imos apoiar, pero iso. Moi ben, pois como lle pode comprobar, pois sí que temos unha muller, ademais galega, matemática, para máis INRI, pois a que sí se lle vai a facer, bueno, pois desde o Concello un acto de exposición a que se vai a convidar desde logo os escolares. Polo demais, nada máis, pasamos entonces a votar. Bueno, non sei se hai algunha segunda intervención. Pasamos a votar a moción. Votos a favor. Moi ben, pois queda aprobada a moción por unanimidade. Temos un cuarto punto, que é un manifesto que presentou o Grupo Socialista e que, bueno, non o presentou para someter a votación, simplemente pediu lelo e na comisión acordamos que non habería ningún problema que lese, se o quere pasar a ler, señora Manero. Leo. Con motivo da conmemoración do Día da Igualdade Salarial, o PSDG-PSOE quere mostrar o seu compromiso para acabar coa desigualdade laboral e salarial resultado da suma da discriminación que as mulleres sofren no mercado de traballo e no ámbito privado. En 2017, o salario medio bruto das mulleres representou o 78% do salario medio bruto masculino. A brecha salarial de xénero sitúase no 22%, último dato dispoñible do 2017 do INE. A principal causa de que o salario anual das mulleres sexa menor que o dos homes está motivado polo peso dos coidados, a menores, a persoas maiores, do fogar, etc., que recae desproporcionadamente sobre as mulleres. Por este motivo, as mulleres teñen máis dificultade para acceder ao mercado laboral e para promocionar, unha vez conseguido, un emprego. A realidade laboral das mulleres caracterízase pola parcialidade. As mulleres supoñen o 74,13% dos contratos a tempo parcial, por contar con máis taxa de paro, o 12,23% homes e o 15,55% mulleres, e menor taxa de actividade, o 64,24% homes e o 53,53% mulleres, e de emprego, o 70,8% homes e o 60% mulleres. Tamén atopan máis obstáculos para acceder a postos de responsabilidade. Nas empresas do IBEX 35, en 2018, as mulleres conselleiras só representaban o 23,2% e as presidentas o 8,8%, tal como indica o INE. Para o PSDG é indispensable profundar na mellora das condicións das mulleres no ámbito da súa independencia económica e xa que logo da garantía das condicións materiais para ter unha vida digna, para o presente con un traballo que lles permita ter un proxecto de vida propio e para o futuro porque de como sexan eses traballos, tipos de contrato, xornada, salario, etc., dependerán as pensións que reciban. Grazas ás melloras producidas polo Goberno Socialista desde xuño de 2018, conseguimos reducir case 2 puntos a brecha de xénero nas pensións, aínda que a pensión media que reciben as mulleres segue sendo un 35% inferior a dos homes. O Grupo Parlamentario Socialista rexistrou unha lei de igualdade laboral que non puido aprobarse na pasada legislatura pola disolución das Cortes e as convocatorias electorais. Con todo,
o Goberno socialista rescatou as súas medidas para máis importantes e aprobou fai un ano un Real Decreto Lei coas medidas máis necesarias para garantir a igualdade entre homes e mulleres no emprego, para acatar de xeito urxente os elementos discriminatorios no itinerario laboral das mulleres e, en definitiva, para garantir o cumprimento do principal valor da Constitución, que é a igualdade. Entre outras medidas, ampliáronse os permisos de paternidade para a súa progresiva equiparación cos de maternidade. Co obxectivo de avanzar en corresponsabilidade, estableceuse a obrigatoriedade dun rexistro de salarios para eliminar a brecha salarial. Modificouse a legislación para estender os plans de igualdade nas empresas e recuperouse a cotización á Seguridade Social das cuidadoras de persoas con dependencia. Así, o permiso de paternidade pasou de 5 a 8 semanas en 2019, pasará a 12 semanas en 2020 e a 16 semanas en 2021. Un paso clave para conseguir a igualdade real e efectiva entre homes e mulleres na conciliación e o principio de corresponsabilidade nos coidados. Ademais, os plans de igualdade nas empresas estendéronse a todas aquelas con máis de 50 persoas traballadoras, porque entendemos que devanditos plans son os que garanten os verdadeiros dereitos e o tratamento igualitario das mulleres. Igualmente, introduciuse a transparencia nas táboas salariais, ás que poden acceder a representación legal das e dos traballadores. Se a diferenza salarial entre homes e mulleres supera o 25%, a empresa deberá acreditar as razóns con causas obxectivas. Tamén recuperamos a cotización á Seguridade Social das persoas cuidadoras de persoas con dependencia, un colectivo maioritariamente integrado por mulleres. A iso, ademais, hai que sumar os incrementos sobre o salario mínimo interprofesional de 2019 e o aprobado para o 2020, percibido maioritariamente por mulleres. Todo iso negociado no marco do diálogo social para o que se convocou unha mesa de diálogo social sobre igualdade coa participación do Goberno e os axentes sociais. O Goberno socialista percorreu parte do camiño necesario para dotarnos dunha norma con actuacións concretas dirixidas a reducir a desigualdade no ámbito laboral, materializada na brecha salarial. Máis da metade da poboación sofre discriminación e este Goberno traballou e vai seguir traballando ata o último momento para dar resposta aos problemas reais das mulleres. Esa é a principal obrigación e responsabilidade política e do noso traballo constante desde o Partido Socialista. A igualdade efectiva pasa necesariamente pola independencia económica e porque as mulleres non teñan a posibilidade de proxectarse no ámbito profesional. A igualdade no emprego é, xa que logo, un fin en si mesma, pero tamén é o instrumento clave. O pleno goce dos dereitos e liberdade por parte das mulleres só pode construírse a través da igualdade e independencia económica. Somos libres cando podemos ter unha vida autónoma. Moitas gracias. Pasamos entonces mocións de urxencia. Alguna moción de urxencia? Non. Pois pasamos a dar conta das resolucións da Alcaldía número 1 ata 118 das Xuntas de Goberno Local do 27 de decembro e 21 de xaneiro e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. E pasamos ao turno de robos e preguntas. Contestarei en primeiro lugar as preguntas presentadas no pleno do mes de xaneiro. Preguntaba a portavoz do Grupo Socialista, facía varios robos que se atenderon algúns e outros atendémolos na medida que podamos, e preguntaba cantas multas puxo Augas de Galicia no período 2015-2019. En canto ás multas, podo adiantar as dos anos 2018 e 2019, que son as que podemos recopilar, son 11 expedientes, dos que 8 xa están resoltos con sancións, a maioría por desatención aos requerimentos enviados. Acabamos de pagar 10.000 euros en sancións e verquidos solucionados non nos constan. Preguntaba polo permiso de portos da festa de San Pedro, aquí non o topamos. Preguntaba po Mostao Canan de Espina e Delfín. Espina interpuxo unha demanda no xulgado contencioso administrativo. Nos 6 meses que este goberno estivo, o que fixemos foi sacar as axudas para as asociacións deportivas para o ano 2019, que están todas pagadas, e pagamos anticipadamente as bandeiras do 20. Facía referencia a algunhas erratas nas actas da Xunta de Goberno e decretos,
Bueno, as erratas non sabes, como vostedes saben moi ben, non son achacables ao traballo do goberno, aínda que as asumimos e trataremos de correxilas. De todos os xeitos, xa sabe vostede que non se equivoca, que nunca fai nada. Preguntaba por unha actividade extraescolar de atletismo. Este curso escolar, as actividades extraescolares, como xa lle explicamos en outra ocasión, pois as organizan as AMPAs co apoio do Concello e son eles os que decidiron, en función da demanda, as actividades a impartir. Preguntaba pola reordenación do mercado, tamén xa lle contestamos en algunha ocasión que estamos regularizando os postos, tanto no que a documentación se refire como a posta ao día o pago de tasas que estaban bastante atrasados e moitas das novas autorizacións xa se están dando para o casco. Esperamos que a finais do mes de marzo teñamos xa bastante clarificado este tema. Preguntaba polos traballos de oficialización do Camiño de Santiago. Bueno, está entregada na Consellería a documentación sobre a historicidade do Camiño, está en fase de análisis e posteriormente pois, definirase o trazado. Tamén, polo que nos din, xa están aprobados os estatutos da asociación por todos os concellos. Os traballos, en definitiva, van avanzando, aínda que non o ritmo que nos gustaría. Preguntaba polos avances no terreo de Tal. Bueno, estamos analizando urbanísticamente a proposta para definir o espacio e iniciar, pois así, o expediente. Preguntaba a portavoz do BNG cando van cobrar as asociacións. Bueno, todas as subvencións e asociacións e entidades que se convocaron ano pasado están xa pagadas. Preguntaba pola fibra óptica en Torea e Abelleira. Xa lle contestaran outra ocasión tamén e lle reitero a resposta, pois que na convocatoria do programa de extensión da banda larga de nova xeración correspondente ao ano 2019, Telefónica recibiu unha subvención para desplegar fibra óptica antes do remate de 2021 no moitos núcleos, entre os que están pois Abelleira e Torea. Polo sinal de televisión en Torea e Abelleira fixemos pois, algunhas xestións en Retegal e polo que sabemos pois, se puxeron en contacto directamente ca Asociación de Veciños. Preguntaba polos hidrantes no Rebordiño. Pois efectivamente, a raíz dun lume que houbo nunha vivenda, pois presentaron a solicitude de colocación de puntos de agua a veciños do Rebordiño, posto que ali, como moitos outros lugares do Concello, pois é difícil acceder cos vehículos de emerxencia. Tratamos de prever esta necesidade pois, nas obras que se van afrontando e agardamos pois, poder ir cubrindo as necesidades e solicitudes de todos os veciños a este respecto. Preguntaba pola resposta hacia a Asociación de Veciños Austreira. Mantuvemos unha reunión con persoas da directiva da Austreira o día 30 de xaneiro, ou 31, non me acordo moi ben, e tratamos con eles pois, varios asuntos do seu interese. Preguntaba polas obras do Petón. Pois todavía estamos á espera da contestación do rexistro, reiteramos varias veces a solicitude feita, pero a verdade é que ainda non contestaron. Preguntaba pola estrada de Canelas. Fíxose algún bacheado, pero bueno, esperamos poder afrontar unha reforma máis profunda máis adiante. Preguntaba polas demandas do personal laboral do Concello e, bueno, esa é unha pregunta que casi que lle agradezco, porque a situación na que nos atopamos en canto aos procesos de reclamacións laborais do Concello pois é de absoluto caos. Tivemos que recorrer en ocasións aos propios traballadores demandantes para que nos achegaran as sentencias, porque en moitos casos ni siquiera constaban no Concello. A litixiosidade en materia laboral é moi alta, hai sentencias sen executar desde o ano 2018 e estamos tratando de clarificar esta situación e ir dando cumprimento ás sentencias que en moitos casos supoñen o abono de importantes cantidades en atrasos e intereses. En algún caso, para un solo traballador, supera os 40.000 euros. Preguntaba polo proxecto da RPT. Na elaboración do orzamento para este 2020 pois estamos a traballar na plantilla de personal, definir cales son os postos estruturais e a partir de esa plantilla pois, entendemos e así o falamos na mesa de negociación pois que ese ten que ser o elemento a partir do que elaborar a RPT. Pedíronnos na mesa de negociación que incluamos unha partida nos orzamentos para seguir avanzando na elaboración da RPT e era unha previsión que xa tiñamos feita pola nosa parte. Preguntaba polo cambio de denominación do Camiño do Pardal. Bueno, o nomenclator está aí, non imos a facer ningún referéndum ilegal para tratar de cambiar o nombre, pero bueno, si revisaremos o nomenclator e se hai algún caso no que non se incumpla, pois a normativa vixente, pois trataremos de consensuar cos veciños os cambios que haba que facer. Preguntaba polo gasto no alumeado de Nadal. O gasto foi dos 17.000 euros, pois máis ou menos igual que en anos anteriores.
Preguntaba polos arranxos en parques, lle dixemos tamén no pleno pasado que está solicitado permiso para bañar o Parque de Muros e solicitar tamén unha subvención. Iremos afrontando as distintas reformas que hai que facer en cada parroquia en función do uso e do deterioro que teñen os parques. Preguntaba por arranxos en pistas deportivas, amañouse a pista de pádel, a pista de Taldearriba e tamén se fixeron varios amaños nos pabillóns de Esteiro e de Muros. Está pendente de adxudicación a conservación de estruturas metálicas en Louro, Esteiro e Remo de Esteiro e a sustitución do pavimento do pabillón de Muros. Preguntaba por a obra de reparación no casco histórico da Ribeira de Creo. Eu non sei moi ben a que se refire con eso. Supoño que se refire a mellora de infraestructuras hidráulicas en Freixeiros. Sí. Bueno, pois está en proceso de adxudicación, está agora xa licitada e en proceso de adxudicación. Preguntaba pola Rambla de Esteiro. Bueno, a construción da Rambla compete a Porto. Sabemos que hai pouco tempo, un par de meses, un equipo de buzos fixo unha inmersión para facer un estudio das corrientes e dos suelos que teñan que facer aí e pensamos que o proxecto vai avanzando. Preguntaba polo aparcadoiro en Esteiro, pois sí, temos intención de liberar a parte traseira da nave de Plácido e estamos procurando outras posibles ubicacións. Preguntaba por as árbores mortas en San Francisco, algunhas xa se cortaron, están traballando ali os alumnos da Escola Obradoiro. Preguntaba polas obras no campo da Esteirana, cambiouse as rejillas de desagüe de todo o perímetro do campo, fixéronse algunha maña na instalación eléctrica, e o que é a instalación de gradas, estábamos planteando a posibilidade de alugalas, acondicionar o espacio e alugalas para ser para un único evento para o que nos las piden. E tamén preguntaba pola páxina web, está prácticamente rematada e esperamos que en un mes ou aproximadamente este operativa. Onte presentou por escrito a portavoz de Compromiso por Galicia unha serie de preguntas, as que llevamos dada a resposta tamén. Preguntaba da cita que tiñamos o 10 de febreiro para tratar o tema da RPT, esa reunión se a houbo e se acordou algo sobre a elaboración da RPT. O que eu dixen foi que estaba prevista unha reunión co comité para que tratar, entre outros asuntos, a elaboración da RPT. Efectivamente, esa reunión tuvo lugar e na mesma se lle dou conta o que lle contestei antes, de que na elaboración do orzamento estamos facendo a plantilla de personal e que a partir dese elemento faremos a elaboración da RPT. O mesmo que lle indiquei, pediron que se inclúa unha partida nos orzamentos para seguir avanzando na elaboración da RPT, previsión que xa tiñamos feita, e, por certo, a factura da empresa que vostedes contrataron para a RPT está aí, sin pagar tamén. Preguntaba se pode destinar a inversións o superávit de 1.052.613,07 do 2019, os criterios marcados na Lei de Estabilidade Orzamentaria que son os que fixan o destino do superávit, siguen sendo os mesmos que o ano pasado e que o anterior. Débeda financeira, recoñecementos extrajudiciais de crédito, gastos pendentes de pago de exercicios anteriores e investimentos. Preguntaba se tivemos reunión coas asociacións organizadoras das carrilanas de Esteiro do Castelo Rock e sí que estuvemos. Preguntaba se presentamos algún proxecto a última convocatoria do GALP, que é a que remata o prazo este 1 de marzo. Temos previsto presentala mañán. É unha proposta que consensuada ou, solicitada pola Mar de Muros e outras asociacións. Unha proposta que, por certo, vostede nos afirmou aquí en este salón de plenos que estaba presentado a GALP e non estaba presentada. Volveremos a retomala, aínda que non é... acortaron bastante as súas pretensións e o que se vai a facer é algo máis pequeno. Decía que no pleno extraordinario de decembro destináronse algo máis de 200.000 euros do POS do 2020 a gasto corrente, concretamente alumeado público, se existen facturas pendentes de pago nesa partida. O que aprobamos no mes de decembro foi a proposta que presentamos á Deputación para destinar a gasto corriente 156.189,21 euros, que van nunha partida xenérica na que se imputarán gastos correntes. En calquera caso, sí, hai facturas pendentes de pago. No mes de decembro chegounos unha queixa, decía vostede, sobre goteiras e saída de fecais no vesterio de Eleuterio Balaio. No pleno pasado dixenos que non se fixera ninguna obra, pero si tarifas de mantemento. Sigue o problema, sí que se fixeron varias tarefas de mantemento, non nos consta que siga o problema. Comentaba que faltaba un decreto que xa llo enviaron hoxe e, por certo, quería aproveitar
para comunicarlle que sí que se resolveu o misterio dos decretos desaparecidos da anterior convocatoria, que non constaban en secretaría, existían efectivamente, son todos decretos de servicios sociais que, pola naturaleza da información que teñen, non son accesibles para todo o mundo. Tuvemos que facer algunha xestión en TEDEC, teño aquí copia deles, se queren entregolle unha copia. Son como algúns dos que van en esta documentación, pois información, digamos, sensible, por lo que lle rogamos pois a discreción que sabemos que teñen con todos estes. Aparecían como ocultos no sistema de TEDEC, houve que a incidencia informática que fixemos, pois, fixeron que se pudera acceder de secretaría que non aparecían, vale? Comentaba vostede tamén que lle enviamos un borrador da parte técnica, aínda que sin proposta política das bases de execución do orzamento 2020, que as miraron, que enviamos algunha apreciación e que aproveitáramos que temos oposicións que mira os borradores que se lle envía, que cando temos previsto enviarlle algunha proposta do Grupo de Goberno para avanzar na elaboración dos orzamentos. Pois, efectivamente, señor Alfonso, entregámoslle no mes de outubro do ano pasado o borrador das bases de execución. Naquel momento xa lle demos algunhas indicacións de erros e omisións que había no borrador, que vostede 3 meses despois recolle xunto con algunha outra nas consideracións remitidas. A nós nunca nos remitiron, cando estuvemos na oposición, ningún borrador de bases de execución nin de orzamento, e avanzaremos, pois, como lle dicía, unha vez que saquemos o REC e as facturas que están aí atrasadas. Preguntas, señora Maneiro? Sí, leemos hai uns días que comenzaban a bachear no Concello, nas redes sociales do Axuntamento, pero hai parroquias que non se tocaron. Entendemos que ca chuvia non se pode bachear, pero rogámoslle que sigan canto antes, porque a verdade é que están os camiños de casi todas as parroquias moi tocados. Nombrou aí varios parques que iban a arranxar e todo eso, pero creemos que se deberían tocar tamén prácticamente todos os do Ayuntamento, desde Louro hasta Esteiro. Pola nosa parte, penso que nada máis. Moi ben, moitas gracias. Señor Alfonso? Sí, vamos a ver. Con respecto ás preguntas que nos contestou hoxe do pleno pasado, contéstanos que sí, que teu reunións coas carrilanas, coas asociacións organizadoras das carrilanas e máis do Castelo Rock. Nos preguntábamoslle tamén en que vai consistir a colaboración económica do Concello con cada un destes dous eventos este ano, en caso de que non se manteña o acordado por unanimidade aquí en pleno para o ano 2019. E a iso non nos contestou, co cal reiteramos esa pregunta. Comentou que eu dixera aquí que estaba presentada no GALP ese proxecto da Mariña Tradicional, que é o proxecto que supoño que o que se refire que se vai a presentar. Eu non o recordo exactamente, pero dubido moitísimo que dixera que estaba presentado. Supoño que diría que se iba a presentar, e como lle comunicaron seguramente as persoas que colaboran nese proxecto, porque non era exclusivamente do Concello, que colaboraban outras entidades, como estou segurísima que lle dixeron, lle surdiron precisamente a esas entidades problemas de última hora que impediron presentar ese proxecto. Si vai ir agora na convocatoria que remata onde a marzo, pois, pola miña parte, alégrome, porque era algo que queríamos fora xa o ano pasado. Revisarei os plenos a ver exactamente que dixen. Dixo tamén que nunca lle remitimos un borrador de orzamento, sí que lle remitimos un borrador de ingresos e gastos, o que non contestou ningún grupo da oposición, nin 3 meses despois, nin 5 meses despois. Esos son rogos ou preguntas? Solo cando eu lle preguntei, dixeron que non iban a mirar nada. Non, rogolle que sea máis precisa no que comenta e que non diga cousas que non son certas. Na resolución de alcaldía 84/2020, polo que se contrata unha persoa para que sustitúa a outra,
que solicitou un permiso por enfermidade grave dun familiar, non coinciden as datas do permiso coas datas de contratación do persoal, da persoa que vai. Entendo que é unha errata, creo que a data que está mal é a do 28 de decembro de 2020 e creo que aí é o 28 de xaneiro de 2020 e entón, se acaso, se lle parece ben que a corrisa. Eu xa sei que as erratas nas actas de xunta de goberno e nos decretos non son cousa do goberno municipal, nunca lle dixen tal cousa, nin siquiera como facía vostede, a acusei del goberno por eso, simplemente saquei a beso e o comento por si queren corrixilas, nada máis. En ningún momento dixen que iso fora responsabilidade do grupo de goberno. Se lle molesta non digo nada e deixo que sigan mal, non hai problema, a min non me van a causar ningún problema. Na prórroga do orzamento feita por resolución de alcaldía 1734/2019 non se prorrogan as subvencións nominativas, entre as que están, por exemplo, as das comisións de festa, Semana Santa ou Corpus Christi. Rogamos que se busque a fórmula para que sigan tendo todas elas as axudas do Concello. No mandato pasado fixemos un importante esforzo para mellorar a situación económica do Concello e conseguiuse reducirse a débeda, o período medio de pago a proveedores e iniciase este ano cun superávit de máis de 1 millón de euros que queda reflexado precisamente nunha resolución de alcaldía na 1734/2019. Dada que a situación é moito mellor e agora probablemente sexa posible, xa que a situación que había anteriormente non se podía, rogamos que se inicie o proceso de baixada do IBI urbano ao 0,4%, que nós non puidemos, máis que o 0,5%, e a adecuación das demais ordenanzas fiscais que permitan ao Concello adherirse canto antes ao programa Doing Business Galicia, non sei como se dixe en inglés, porque eu de inglés non sei nada. Este mes de febreiro pecharon 2 negocios na Avenida Castelao e calquera esforzo que se faga para evitar ou frear esta dinámica vale a pena e é pouco. Veciños e veciñas do Chalón e Fontevella trasladaronnos a queixa de non recibir en contestación os escritos que entregaron no Concello por rexistro de entrada sobre a problemática arredor do Transportas, o último deles presentado 2 de xaneiro de 2020. Nos piden que lle roguemos que lle conteste a estos veciños e veciñas. E quería facer un último rogo, que é un arranxo que xa foi mirar no seu día o encargado da Brigada de Obras, un arranxo ali en Creo, nunha carretera en Creo, chamase a Costa de Fuchica, os de por ali todos sabemos onde é onde está o cruce de Calvo, collendo cara arriba cara Creo, hai un tramo de carretera que vai a auga do regueiro, vai comendo a carretera, o regueiro cada vez é máis grande e tan grande se está facendo que está sendo peligroso. Entón xa o mirou no seu día o encargado da Brigada de Obras e, bueno, lle rogarían que fixeran ese arreglo porque algún coche xa meteu a rodas ali. E nada máis. Moi ben, gracias, señora Lau. Bueno, dende o BNG sabemos que aínda non se lle deu resposta aos treiras precisamente sobre o que preguntaban nos escritos, que era sobre a ocupación dun camiño de dominio público. Preguntamos nós tamén, está o Concello traballando na recuperación deste camiño en Punta Velleira? Na baixada da praia de Ventín hai un poste da luz moi famoso que veu aquí a todos os plenos xa durante cerca de 4 anos, basicamente porque está case no medio da estrada. O anterior goberno local tiña todo listo para movelo. Vaise mover neste. O Concello vaille pagar os premios aos gañadores do Entroido ou van a facer o mesmo que as comisións de festas, asociacións deportivas e as asociacións que organizan ata agora, a única festa de interese cultural do Concello? Temos coñecemento de que algunhas asociacións sí que cobraron, porque unhas sí e a outras chegou a dicírselle que se esquecesen do pago. Que criterio se emprega para establecer prioridade? Íamos preguntar se incluirán estes pagos no REC que se nos anunciou para marzo, pero como tarda un mes en contestarnos, mellor mirámolo na documentación cando nos chegue. Se non se vos ocorre ningún nome para poñerlle o camiño que baixa para Nido, pódese facer unha recollida de propostas veciñais ou un referéndum que sí que valería este. Estánse a realizar análises periódicas das augas de fontes? Se a resposta é que sí, recomendamos que se repitan e que se lle pidan
responsabilidade ás empresas que o leven. Por certo, alegrámonos de que se este traballando na páxina web, estaremos pendientes do día que se difunda, esperamos que sexa por fin máis accesible. Nun dos últimos plenos, pregunteille e non me dou resposta se o Servicio de Normalización Lingüística do Concello lle pasaba unha revisión ás publicacións do Facebook e non me contestou. Volvo yo preguntar. Fixo como un rogo, así o entendín eu, disculpe. Vale, pois ahora vai como pregunta logo, aclarado. E nada máis. Moi ben, pois se non hai máis asuntos, damos por finalizada a sesión. Gracias a todos.